Compre lembrar que esta praza foi creada hai máis dun ano e publicada nun decreto de estrutura de decembro de 2024, cando a Xunta asumía as competencias en costas. E nas mesmas condicións nas 3 provincias e coa mesma titulación requerida, arquitecto ou enxeñeiro de camiños, pola que non é unha decisión excepcional dedicada a min. Ademais, posteriormente abriuse ao personal do Estado porque quedou deserta hasta en 3 ocasións. E, para despexar calquer dúbida, quero decir moi claro, non me vou a presentar. Polo tanto, é evidente que o meu compromiso con este proxecto non responde a ningún interese persoal nin económico, senón únicamente a situación que vive Lugo. Unha moción de censura é un mecanismo democrático plenamente constitucional que se pon en marcha cando un goberno non cumpre o programa polo que foi elexido e que deixa de dar resposta aos problemas da cidade e perde a capacidade de xestión. A realidade de Lugo é evidente. Unha cidade parada, cun goberno incapaz de solucionar e dar respostas aos problemas do día a día da veciñanza. Tamén con falta de planificación a medio plazo. Neste contexto, tomei unha decisión responsable desde a convicción de que Lugo precisa desbloquearse e avanzar. Sería máis sinxelo non facer nada, mirar para outro lado e deixar que todo siga igual. Pero esa non é a miña forma de entender a política, nin a vida en xeral. A miña decisión é firme, está baseada no compromiso con Lugo e na necesidade de abrir unha nova etapa para as cidades, para a cidade e os seus veciños.